era visto. A cremalleira. Moncho. Moncho. Ai, Moncho, esperta, home, esperta. Que foi, muller? Que entraron na casa, Moncho. Quen? Eu que sei quen é, vai mirar. Xa, muller, amor. Que anda aí? Eu meu! Acabo de chegar do botillón, estou mexando. Ala, misterio resuelto, veña a dormir. Ai! Que foi, Kevin? E nada! Como que nada se estás berrando? Que non foi nada, e cousas miñas. Moncho, vai mirar por que berro o rapaz, veña. Por que berras, Kevin? Non vos importa, son cousas íntimas miñas e xa está. Oi, como que cousas túas? Mentras vivas baixo este teito, aquí non hai intimidade que valga, oiches? Non, estou facendo xa mellor. Esta miña Elvira que tan ignorante. O adolescente pide intimidade, home. Está no tempo de explorar o seu corpo. Entendedes, non? Pero, na, ela quere sabelo todo e ao carallo. Que tan amiga de saber é a raza das mulleres, hein? Cousa esa bichosa. E logo por que berrabas onte, Kevin? Nada, cousas miñas. Canta claro, Kevin José, que te esnafa contra a parede, eh? E non, nada, non era nada, só que me doía un pouco. Onde? Onde? Aí abaixo. Eu creo que a tiño infectada. Oi, o noite de parir, onde me tenía na caralla para coñer unha infección? Non a metí en ningún lado, mamá, só que a coñí que a cremalleira. Ti esa normal, eh, meu fillo? A ver, saca. Non, para. Non, deixa. A ver, home, que son a tua nai, estou farta de ver, chaveña. Pero, mamá, por favor, iso era cando era neno, agora estou feito un home. A ver, saca, dame. Por favor, non me toques, eh. Saca. E se non cheo. Vale, miña, vou te ensinar, eh, pero por favor, non te rías, eh. Ai. Ai, Virxe Santísima! Que? Que maneira de estragar a ferramenta, pero xa tes enchada como un botelo de porco! Verdad que sí? Xa sabía eu que non ia parar ata avergonzar o rapaz. Era visto. Ele veio no ambulatorio. E a doutora non pude evitar que lle dera risa. Ba, a doutora e as enfermeiras e os que estaban na sala de espera. O meu pobre, co tímido que ele é. Sí, no. Seu problema agora vai ser a timidez. E onde está ele agora? Está no cuarto, non queres sair. Normal. Moncho, deberías falar con él. Falar de que? Pois de que vai ser. Destas cousas de pai a fillo para que non lle volva a pasar o da cremalleira. Que lle vou dicir eu, mía? Que lle vou dicir? Isto pasa ya a todo o mundo unha vez na vida. De agora en diante xa verás como ha de ter máis cuidado. Ai, que tampouco coñeces ao teu fillo, Moncho. Ti non ves que Kevin José non é dos que aprende a base de levar disgustos? Que él non lle entra, non... Iso Elvira ten razón, eh? Cando Kevin tiña 3 anos, meteu a lingua nun enchufe e case morra do chispazo. E pensadas que aprendeu algo? Nada, nadita, eh? Ainda hoxe temos que tapar os enchufes con esparatrapo. É boi. Ver un enchufe e ir correndo a lamber nel, é todo uno, meu home. Que tan temerario é o tipo. Que pasa, chiquitín? Deixame en paz! Non, a ver, que eu son un papá. Mira, o incidente ese que a cremallera pasa a calquera, entendes? Eso, non teñas medo, home. Vene, que todo mundo se ríe de min. Os meus colegas, o carniceiro, o panadeiro, as peluqueiras, ata os nenos de preescolar, cando paso o seu lado rinse de min e sinálame co dedo. Son uns hipócritas, e uns fariseos, e uns samaritanos, home. Entende, eso, seguro que eles tamén lles pasou algunha vez, xa verá. Eso pasa a calquera, que mira, ata teu pai lle ten pasado algunha vez. Sí. Sí, fillo, sí, sei que son o teu herói e que me idolatras, pero ata a mí me ten pasado. Uau! Pero, como foi? Foi terrible, pero mira, gracias ao Altísimo encontrei unha regra perfecta para que non me pasara nunca máis. Oiches, infalible. E como? Sí, mira, é a regra do ouro. Son 3 pasos. Colle papel e boli e apunta. Ei, espera un segundo, que iso... Abaixo. Ah, sí, espera. A ver, paso 1. Espera, sí. Mirar. Mirar. Paso 2, guardar. E paso 3... Espera, cerebrito, que vou polo paso 2. Vale, aí está. Paso 3, subir.
Subir. Vale. Mirar. Jardar. Subir. Mirar. Jardar. Subir. ¿Oíches? Mirar. Jardar. Subir. Ahí estás, ti. Memoriza mirar. Estos tres pasos como si fueran un padre nuestro. ¿Oíches? Así nunca más estarás problemas que a cremalleira. ¿Cómo? ¿Que tengo que memorizarlos? Claro. ¿Puedo llevar chuleta para cuando vaya a mexar? Una chuleta para tres palabras. ¿Pero qué nos está pasando? La culpa ya tienen en la escuela, que están en contra de que aprendan las cosas de memoria. Claro, así nos va. Eu, aos seus anos, soltaba de carrerilla a dianteira mítica do Bilbao, Zarra Panizo Caín. En vasco, que che queda a boca temblando. Hoy te gusta a xente a comedia esta dos matalobos, Pois eu, aunque me mates, non lle acabo de ver o chiste. Vamos xa. Neno, recorda os tres pasos, Sí, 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 subir, mirar e guardar. Seguilo, papá. Que pasos? Que é iso de que falades? A regra de ouro para evitar percances coa cremalleira. Ah. Mirar, guardar e subir. Pero non dixo así, el dixo subir, mirar e guardar. Ala, saca o coche. Imos para urxencias. Segundo el, deulle tempo a subir e a mirar. Pero non a guardar porque xa lle doía moito. Está empezando a ser a atracción do ambulatorio, manda que ver. Perdona que cho diga, pero ben ves co Kevin, non é ben. Se non lle dá a cabeza nin para administrar a súa propia pirola, mas queres que cho diga? Ten razón, yo sei, pero... Estades equivocados. Se cadra o Kevin é máis listo do que vos pensades. Pero, escoitemos ali. Ben, vamos a ver. As grandes mentes privilexiadas teñen o cerebro traballando todo o día en temas de calado. É por iso que teñen fama de despistados e de incapaces para facer as cousas máis normais. Xa, pero non creo que Dios chamara a Kevin polo camiño da inteligencia. Non o vexo, eh? Iso ti non o sabes, moncho. Mira Buda, Mahoma, Xesucristo, Leonardo da Vinci, Cristóbal Colón, o propio Isaac Newton. Podes dicir máis alto, pero non máis ancho. Eran grandes xenios que cambiaron o curso da historia. E todos tiñan unha cousa común. Sabedes cá? Pois vouvolo dicir. Ningún usaba petrina de cremalleira. E sabedes por qué? Porque cando eles viviron non se inventaría, digo eu. Vale, é unha teoría. Pero teño outra. Como eran grandes xeños, eran moi despistados para as cousas da vida, entendes? Sempre tiñan a mente ocupada en cousas de máis alto calado. E, polo tanto, comprenderedes que non podían estar pendientes de non ter un percance coa petrina. Vos imaginade, carallo, Napoleón na batalla de Austerlitz. A ver, esa artillería que me movo polo franco esquerdo. Para a dereita non, polo esquerdo. Oh, merda. Acabouse a batalla, estou impedido. A ver, por favor. Ten razón, porque Napoleón, nas fotos do coña, sempre salga máis metida como agarrando instrumento, é verdad? Certo. Outro exemplo, eu mesmo. Ti, era visto. El ajote que uso de petrina. ¡Velcro! Ay, mira, pai, pues está ben pensado. 100% efectivo. Inofensivo, tú ves. Pero da justo oírte falar. Un libro é como un libro aberto, meu. Por eso te digo, moncho, que posiblemente a culpa non é do Kevin, sino do carallo que inventou o aparello infame da cremalleira. Mala chispo, coma. É o único que saquei en limpo deste conto é que Lino ten un problema de atención semellante ao do meu Kevin. Así é todo, pode que dese que a solución deste drama. Pero a ver. Mira pa aquí, chiquitín, un clásico que nunca falla. Chándal sen petrina, estilo Mourinho. Pero non quero ir de chandalista, papá. Non hai problema ningún. Pantalón sport con petrina de botóns. Iso non me mola. Bueno, non pasa nada tampouco, tranquilo, home. E agora a xoia da corona, mira pa aquí, Petrina de velcro. Pero ti, papá, que queres? Que pareza parvo? Queres que todos os meus colegas se rían de min? Eu quero vestir como unha persona normal. A persona normal. Pero que tan payaso é eso? O bonito é ir distinto, home, ser diferente, eh? A ver, alguén aquí, a quen ti admires, ti pensas que é normal? No, home, non, é diferente. A ver, dime ti, cal é o teu personaxe histórico favorito? Spiderman. Definitivamente, amigos. Os recortes na educación están facendo moito mal de nuestro señor. Vale, Spiderman. Pode valer. Dime unha cousa. Spiderman leva petrina de cremalleira?
Non, levo un traxe super chulo que bota teas de araña. Fixi, é que licua, aí está. E ti pensas que a Spiderman lle importa un carallo o que opina a xente do que leva posto? Creo que entendo o que me queres dicir, papá. Grazas. De verdade, eres un amigo de verdade, papá. Entón que? O problema quedou solucionado? Que sí, muller, que sí, xa verás. Mira, o truco non era intentar que aprendese, que eso non o íamos conseguir na vida. O truco era eliminar a cremalleira para evitar os problemas. Marcha un pouco o botellón, Veña, abur. Tranquila. Xa sei o que pensas, pero ti faime caso, muller. O importante é que chegue a idade de reproducción co aparato enteiro. Todo sexa por ternetos.